Bueno, Borja, buenos días. Buenos días. Media punta, extremo, interior, medio centro, prácticamente que xogache en 4 ou 5 posicións, no que vai en Liga, non? Sí, a verdade é que sí. Gracias a Deus tiven a sorte de poder estar nas alineacións, o entrenador decide onde teño que xogar, e eu intento adecuarme ás diferentes posicións, intentarlo facelo o mellor posible, e intentar que o equipo acabe gañando os partidos. Neso estamos. O cal prefires? Porque no Pontevedra tamén eras moito centrocampista de chegar e acababas bastantes goles. Sí, lóxicamente eu son un centrocampista, un medio centro de toda a vida, e esa é a miña posición, pero bueno, a partir de aí podemos intentar adecuarme na situación, dependendo do partido e as situacións que o requiren, pues me adecuas a diferentes posicións. Nos amarcaches, asistiches, cada vez con máis peso no balón parado do equipo, non? Sí, a verdade é que sí, que estou contento polo rendemento, polo equipo. Ainda temos que mellorar moito, pero vamos polo bo camiño, e gracias a Deus as cosas están salindo máis ou menos ben. Bueno, non sei se viches o Numancia en Soria, se coñeces o equipo, que che parece? Sí, eu tive uns meses o entrenador do Numancia, Luis Carrión, é un entrenador que intenta xogar moito desde atrás, que intenta combinar. Ten xogadores de calidade, temos que estar o 100% para intentar sumar os 3 puntos, que eu creo que é a intención que temos que ter. Coller a racha boa, non? 2 victorias seguidas sería importantísimo. Pois sí, creo que despois da victoria en casa co Huesca, creo que é moi importante seguir nesta dinámica, intentar aleixarnos dos postos de abaixo e intentar coger unha boa dinámica que nos leve a hacer unha boa temporada. Non sei se esa victoria ante o Huesca foi, bueno, un alivio para todos, un pouco refrendar o traballo. Sí, claro, ao final levamos tempo traballando moito, os resultados non chegaban, este partido co rival co que tiñamos diante creo que nos sirve para ter moita confianza para afrontar os demais partidos con unha cara diferente, e creo que vamos polo bo camiño. Como crees que se pode desconectar un pouco o Numancia para sacar un resultado positivo? Lóxicamente os equipos que intentan xogar o balón, intentan ter posesións largas, hai que intentar quitarse. No momento en que eles non teñen ese balón, pues, deberían de sentirse máis incómodos, polo tanto creo que esa é a intención, e xa veremos como solucionamos durante o partido. No vosso caso, ter máis balón, ou mellor ter xogar un poquinho máis a contra, con transicións rápidas, como crees que se pode plantexar o partido? Non sei, a día de hoy estivemos traballando, tampouco podo decir moitas cousas porque lóxicamente tamén está o rival diante. O que sí, temos que ser valentes, temos que intentar xogar, intentar ir a polo partido, a partir de aí hai diferentes solucións que é o entrenador o que ten que decidir.